Comezamos. Cos votos en contra de Iniciativa Cidadá de Boiro, Ciudadanos, Boiro Novo e PSOE e a abstención do BNG, o Partido Popular de Boiro saca adiante a modificación do imposto de vehículos con tracción mecánica. Marcado polo polémico cobro da rodaxe a vehículos de máis de 25 anos, o pleno ao que acudiron unha dúcia de veciños non estivo exento de polémica. Pleno crispado en Boiro no que se aprobou a ordenanza que regulou o imposto de vehículos de tracción mecánica e pola que terán que pagar a rodaxe os vehículos de máis de 25 anos que non estén catalogados como históricos. O primeiro desencontro produciuse entre o partido de goberno e a oposición no momento de votar a urxencia da convocatoria deste pleno. A oposición amosouse en desacordo coa urxencia, considerando que o pleno puido ser convocado en tempo e forma, cousa que negou o alcalde en funcións. Segundo explicou a concelleira de Boiro Novo, Dores Torrada, urxencia e ilegal. E o interventor tiña realizado o informe o 21 de decembro, polo que houbo tempo de convocar o pleno. Pero o alcalde en funcións afirmou que a data estaba mal e non estaba rematado o informe o día 21, xa que houbo moitas alegacións. Dores Torrada afirmou que acudirán á xustiza para pedir a nulidade deste pleno. Estoulles dando a oportunidade e que non aproben o expediente que traen hoxe aquí a este pleno por urxencia, porque este pleno está mal convocado. E o que xa lles adianto, e asuma vostede como unha amenaza, como que queira, é que se siguen para adiante, nos imos ir ao xulgado a anular este pleno. Eso é o que lle estou dicindo. Se vostede se considera atacado, pois é problema de vostede, igual non ten a conciencia tranquila. Que nosotros íbamos a introducir esta modificación para que entrara en vigor en el ejercicio 2017. Y en los plazos había que esperar. Pues mire, en cuanto al informe del 21 de noviembre, el señor interventor, que está a mi izquierda, me acaba de comentar que es un error que lo hizo el 21 de diciembre. Pero claro, yo entiendo que a lo mejor ahora puede decir que es... Ciudadanos tamén criticou a convocatoria do pleno, pedindo que se respeten os horarios. Por exemplo, non é tantos cartos. Ao final, pola información que eu teño, que preguntei abaixo, son 201, me parece, vehículos que están neste caso, nesta situación. Multiplicando por unha media de 50, que non chega a 50, non chega a 10.000 euros ao ano. Eu creo que se está montando un follón por unha cuestión que é pecata minuta tendo en conta o presuposto. Na mesma liña falou o concelleiro do PSOE, Manuel Maneiro. A min, cando se me entregou a notificación, foi onte pola tarde, entrada ben a tarde, e, bueno, pois penso que como mínimo manter o que é as líneas que debe manter un goberno a hora de un alcalde, a hora de facer estas convocatorias, debería ser o mínimo, non? E, por suposto, estar presente, porque vamos a ver... E aos tribunais tamén anunciou que irá o voceiro de Iniciativa Cidadá de Boiro. Hai unha cabezonería por 10.000 euros ao ano que hai que enfrentar a corporación como se non fixera tantas veces. E entón hai outra cousa que falla. O artículo de lei 1985... Fernando García afirma que ningún veciño pediu o turno de palabra por escrito con 24 horas de antelación, polo que non se lle deu. E nadie pediu o turno de palabra neste escrito, que é o único escrito que hai presentado no Concello. Con os cuales, con lo cual usted minte cando di que pediron o turno de palabra. Pero sabe que hai un tempo mínimo para ser. Para convocar o pleno non hai tempo mínimo. Para convocar o pleno non hai tempo mínimo. A concelleira da Marea Local, logo de reprochar o Executivo que retire un dereito adquirido aos propietarios destes vehículos de máis de 25 anos, abandonou a sesión en protesta por serlle negada a intervención aos veciños. Condicións de tipo medioambiental e desmontamos desde que non existe ningún tipo de condición medioambiental a respecto de tomar esta determinación. Todos estes vehículos pasan unha ITV todos os anos. Se estes vehículos pagan 500 euros por habilitarse, por recoñecerse como histórico, de repente deixan de contaminar. E calquera pode decir que un vehículo, producir un novo vehículo, é moitísimo máis menos eficiente medioambientalmente que alguén que o mantén durante todo este tempo. Non estamos diante dun privilexio, sino dun dereito. Un dereito que lle dá esta xente a lei de facendas locais e que vostedes se queren quitárselo para facer caixa. Non é certo, tampouco,
que se faga, que se este ahora quitando en todos lados. Esta é unha normativa que ven transposta a través dunha directiva europea xa de hai moitos anos que se introduceu no regulamento xurídico español e que en concreto na ordenanza fiscal do Concello de Boiro leva máis de 8 anos aplicándose. Se aplica na Pobra, se aplica en Ribeira, se aplica en Porto do Sol, se aplica en Lousame, se aplica en todos lados. Da xente conforme a argumentos ou polo menos a escoitar o que opinan, desde logo esta concelleira non pinta nada aquí. Xa polo adianto, nos veremos nos tribunais, seguro, por este atentado contra a xente, contra os dereitos democráticos de calquera. Coa aprobación do novo regulamento, os vehículos históricos quedan exentos de pago. Os híbridos, eléctricos, con gas licuado, gas natural, etanol, biometano, hidróxeno, teñen unha bonificación do 50% por baixa contaminación. Deberán solicitar a bonificación antes do 1 de febreiro. O que estamos eliminando, a parte de introducir bonificaciones por temas medioambientales, estamos eliminando unha bonificación a la cual consideramos que es insolidaria. Y lo único que buscamos con eso es una solidaridad en el pago de impuestos, porque al fin y al cabo el impuesto sobre tracción mecánica lo que busca es recuperar los desperfectos, llamémoslo así, o los desgastes que se producen en las vías públicas por esos vehículos. Y como todos sabemos, tanto los vehículos nuevos como los viejos producen O pleno non asistiu o alcalde Juan José Dieste por estar sesionando un proxecto na Xunta de Galicia, segundo explicou o alcalde en funcións.